En 25 anos de profesión, poucas veces tiven que, como agora, sentirme protagonista de unha noticia. A comparecencia, a roda de prensa da concelleira Irene Aguiar hoxe, que vostedes veñen de ver, ven que está baseada nunha información facilitada por este servidor en Radio Estrada. Algúnas inexactitudes, perdóname a Irene, por exemplo, hai xa algún tempo que non son o director de Radio Estrada, limítome a facer o informativo Actualidade Mediodía, publicidade gratuita en Estrada Televisión, 1:00 e, ademais, Irene, sabes que estabas invitada, hoxe, convidada, a participar no informativo. Pero, a marxe de todo eso, o importante é algo tan simple como que o libro de ruta do Plan Xeral está e estará marcado. A situación é a que neste momento estamos no medio de un proceso que se clarifica en dos aspectos. Por un lado, cando teñamos Plan Xeral, e agardemos telo canto antes, o Plan Xeral incluirá informe ambiental. Que o fará o Concello, que o fará a Xunta de Galicia, faga que non faga, o importante é que se faga e ben. E o segundo, que o Plan Xeral, sexa cal sexa, teña a capacidade de quedar aprobado tamén canto antes. Así as cousas, todo o demais é superfluo. Se a data é esta ou aquela, se imos ou non imos a facer, vese sempre co tempo. Eu non son o director de Radio Estrada, pero quérolle a Radio Estrada. Eu son simplemente unha persona que vive do meu sueldo e, afortunadamente, libre e independente, como esta casa, como Estrada Televisión. Por eso, funo antes e seguirei non sendo. Libre e independente, como Estrada Televisión. Por eso aproveito, precisamente, esta casa, Estrada Televisión, que é a miña e é a túa, para invitarte, Irene, a vir aquí e charlar comigo e contarme como está o proceso do Plan Xeral de Ordenación Municipal, se queres. Micros para ti, sin imposicións. Un bico, Irene, gracias.